Nesta época, os xoguetes son un dos grandes reclamos comerciais, por iso nun artigo idéntico podense atopar diferenzas de prezo moi considerables, poden chegar a ser do dobre. María Calvo, as asociacións de consumidores recomendan comparar prezos, e máis aínda nesta época, non? Sí, exactamente. Pídennos, insístenos en que non descoidemos esa norma básica de comparar ben os prezos antes de comprar, porque nestes días tanto Papá Noel como as súas majestades, os Reis Magos de Oriente, teñen tantas demandas que atender dos máis pequenos que os axudantes ás veces quedanse co primeiro que ven, e iso pode sair moi caro, porque de feito as organizacións de consumidores falan de ata 80 euros de diferencia nun mesmo produto. Ademais disto, lembránnos tamén que se compramos por internet non descoidemos os aspectos de seguridade, porque a hora de se pasa algo tamén é máis difícil reclamar. Son días de traballo intenso para os provedores de ilusións infantís. A oferta é infinita e leva o seu tempo seguir todas as recomendacións dos especialistas en consumo. Que os xoguetes sexan axeitados á idade e aos gustos do neno ou nena que van xogar con eles. Que fomenten a creatividade e a colaboración. Que non sexan sexistas. E a hora de mercar que comparemos antes prezos. Sabemos que é moi difícil porque son unhas datas con moita urxencia onde case non temos tempo, pero sí que creemos que é importante dedicar o mellor 10-15 minutos ao mellor navegar pola web ou facer unha comparativa nas informacións que nos chegan. Isto pode supor un aforro considerable, porque nas comparativas realizadas por algunhas organizacións chegaron a topar diferenzas de ata 40 euros nos prezos dun mesmo xoguete. Comparo poco, sí, al final. Solemos mirar en varias tiendas, ¿sabes? Porque las cosas, a ver, no están las cosas tampoco como para gastar mucho. Suelo mirar os folletos que hai que chegan ao domicilio e suelo comparar. A máis de comparar prezos, as organizacións de consumidores recomendan que preguemos páxinas seguras se mercamos por internet e que desbotemos as falsificacións e os produtos que non acreditan ben a súa autoría e os que non contan co selo de calidade da Unión Europea.